Esta é unha parte esencial da navalla. As miñas son de resorte, que é unha peza que se coloca detrás da folla e que funciona de tope para a apertura e peche da navalla, pero tamén exerce certa presión para evitar que se abra ou se cerre facilmente. Para fabricalo, parto do mesmo material que a folla. Xa dixemos que é un material para muelles, polo que é perfecto para este. Para facer a forma, teño que estreitar a punta e ensanchar algo máis a parte de atrás. A forma ten que ser complementaria á folla, para que permita doblala sin chocar unha ca outra. Neste caso, o mesmo. Comprobo que o tamaño é axeitado según a plantilla que teño, e despois lixoa para que as caras laterais queden ben controladas. Utilizo un imán potente para poder agarrala, e procuro enfriar en auga cada pouco tempo. Aínda non lle dei o témpero, pero quero evitar que o material acade temperaturas demasiado elevadas. Aquí comprobo que os espesores da folla e o resorte sexan iguais, xa que unha variación provocará que a folla quede demasiado apretada e non se dea aberto, ou ben demasiado floxa e pareza que está solta. E despois o mesmo. Pego plantillas, fago buratos e aproximo a forma definitiva. Para suxeitar a peza, sobre todo nestes casos que é moi pequena, miro de utilizar un alicate porque algunha vez pasa que a broca se queda enganchada e pode facer xirar a peza. Isto pode ser perigoso porque é un ferro con aristas cortantes e eu non quero quedar sin dedos.
Este é o problema que teño co pegamento. Ao subir a temperatura, deixa de facer efecto e despegas a plantilla. Así que o que fixen foi marcar a forma co trazador. Aí a complicación é que teño que cortar unha forma cóncava coa radial, pero é o que toca. Podía facer tamén coa lixadora, pero cando hai demasiado material prefiro cortar.